Membros do BNG desprazábanse esta mañá ata o campo de fútbol da Guía en Carreira para denunciar o atraso no proxecto de renovación da grada que actualmente se atopa apuntalada por piares de obra cos consecuentes riscos para a seguridade. Os nacionalistas indicaron que o proxecto xa fora aprobado durante o seu mandato, cos votos en contra do PP, e mesmo se tiña contratado un estudo xeotécnico. Sen embargo, o actual goberno non procedeu aínda a súa licitación. Un investimento de máis de 250.000 euros que deixábamos planificados no ano 2025, unha das peticións que máis votos tivo nesa recollida de peticións populares que facíamos para escoller cales eran os investimentos prioritarios para facer nas parroquias de Ribeira ao longo de 2025 e vemos que o Partido Popular ten esta obra completamente paralizada sen ningún tipo de información nin de transparencia non só á veciñanza senón tamén aos grupos da Corporación Municipal, unha necesidade urxente para actuar xa que a grada está apuntalada por piares de obra e ademais supón un risco porque podería verse abaixo nun temporal. Sabemos que ese proxecto estaba realizado e que estaba orzamentado pola nosa parte, sabemos tamén que había un xeotécnico contratado antes de finalizar o ano 2025, pasaron 6 meses do ano 2026 e aínda non sabemos absolutamente nada da licitación desta grada de carreira. Malia que tiñan intención de supervisar o estado da instalación, non puideron acceder ao interior do campo, algo do que responsabilizan directamente o goberno nun intento, din, de obstaculizar o labor da oposición. Tiñamos prevista esta rolda de prensa aquí no campo de fútbol, sabemos tamén, porque falamos con membros da directiva do club de fútbol, non había ningún tipo de actividade para hoxe e, por tanto, queríamos facer esta rolda de prensa no seu interior. Pois ben, hoxe atopámonos que nos chaman dentro do club de fútbol para dicirnos que había unha orde expresa do goberno municipal de Ribeira para prohibirnos a súa entrada e, por tanto, supoño que querer agochar cales son as deficiencias desta grada do campo de fútbol de Carreira e, sobre todo, obstruir cal é o traballo da oposición,